Moitas gracias, señor presidente. Señor Núñez, acabo final de curso e, polo tanto, é momento de facer balanzo. Vostede recibiu unha maioría para gobernar, a xente confioulle o goberno e ao cabo deste primeiro curso a xente pensa que a situación é de completo desgoberno. Estará vostede moi satisfeito do último semestre, pero é un semestre de desgoberno no que a cidadanía está descontenta ca súa xestión. A mocidade quería ter oportunidades de estudiar e de vivir con dignidade na súa propia terra. 15.000 persoas tuveron que emigrar, 15.000 universitarias e universitarios tuveron que emigrar durante estes anos do seu desgoberno. E cal é a súa resposta durante este último semestre? Pechar escolas, pechar o futuro, ou mellor dito, por ser literais co que di o Diario Oficial de Galicia, extinguilas. O peche aínda evoca a posibilidade de volver a abrir, pero a extinción evoca a desaparición completa. Iso é o que vostede quere para a nosa mocidade, a súa extinción no país. Iso é o que quere para o ensino rural, a súa extinción, o seu abandono. Iso é o que quere para o noso interior, unha desertización completa. Ese é o futuro que vostede ten para a mocidade deste país. A súa falta de plan, a súa falta de ideas levouno a unha inmovilización completa de Galicia. Conseguiu vostede o que parecía inédito, poñer de acordo a patronal e sindicatos para facer unha folga de transporte porque non teña un plan para desenvolver Galicia, porque non ten un plan de ordenación do territorio. Ese é o plan do Partido Popular para Galicia, o inmobilismo. Deixar a xente que non poda marchar, nin un lado nin o outro. A xente espera na parada do bus e pensa, non votamos o Partido Popular para isto. Haberá un bo curso, haberá un bo máster, pero será en desgoberno. Moita xente non puido operarse, sigue en lista de espera con agardas que superan os 90 días en espera cirúrxica e ni siquiera temos datos de cal vai ser o número de peche de camas este verán. Vostede fixo da saúde, que era un dereito, un negocio para os seus amigos e agora estámoslo pagando todas e todos. Vai a costa da saúde de toda a cidadanía. Está vostede satisfeito con iso? A xente agarda na consulta do médico seren atendidos e din non votamos o Partido Popular para isto. A falta de iniciativas levounos o ano pasado a deixar sin gastar 57 millóns de euros. 57 millóns de euros en materia de formación e emprego, e promoción de emprego e de emprego en igualdade. O que levou, unha vez máis, a consolidar unha liña que era a anomalía do emprego en Galicia. Unha política de recortes que levou a un maior desemprego e a unha peor recuperación agora que a economía está en positivo. A xente que espera na cola do INEM di, non votamos a Feijóo para isto. A súa falta de estrategia industrial leva as novas empresas de automoción a instalarse fora do cinturón industrial de Vigo e os obreiros parados esperando por carga de traballo se preguntan por que Feijóo nos castiga desta maneira sin ter un plan industrial que viabilice o noso país. Aquí parece que a única estrategia de estímulo industrial, xa o dice así o señor Rueda, son precisamente os contratos do seu amigo Failde para a adquisición de material de emerxencias. Esa é a única política empresarial e de compra estratégica que ten, parece, para este país. A economía medra, pero non beneficia a todos por igual, porque durante o último ano aumentou o índice de pobreza e de exclusión social, o 37% entre a mocidade e o risco de pobreza infantil un 7%. A xente que non ten diñeiro para chegar a fin de mes e que non pode pagar as súas facturas, entre elas as da luz, se pregunta por que vostedes destinan os cartos da pobreza enerxética para comprar bombillas para o gallás. Faga vostede balance deste curso académico, faga vostede balance dese máster de desgoberno e díganos se está ou non satisfeito. Gracias, señor Villares. Réplica, señor Villares. Pregunta, señor Feijóo, de que lado estamos? Nós da xente que traballa na Costa da Morte. Vostede do lado de Villarmir, que para iso lle financia o Partido Popular. É ben fácil e ademais non vai con retranca, por se acaso non o entendía, non? Podemos abusar de retranca e dicir que con ese financiamento ilegal tal vez poidan pagar as fianzas de todos aqueles que hoxe están en Soto del Real, porque se caen en retranca tamén a temos. Pero señamos serios, porque algúns queremos ofrecer unha alternativa política para este país fronte ao seu desgoberno. Claro, é que aquí hai dúas formas de entender o país das maravillas no que parece que vive o señor Feijóo e unha parte importante do Partido Popular, e despois está a Galicia real, a Galicia que non se crea as súas mentiras, a Galicia que non se resigna, a Galicia que sale ás rúas. Se vostede pensa que o maior conflito que ten o país é este que lle fala, é que vostede está xordo, é que vostede é miope, é que vostede non escoita, é que vostede non ve.
Hai unha mobilización cidadá inxente en calquera lugar onde mire. De feito, a Asociación do Goberno dixo que era o territorio do Estado con máis conflictividade social, con máis movilización cidadá. Por qué? Porque hai un país que vive na rúa, á marxen das mentiras do Partido Popular, comezando polo ensino. A xente non se resigna a que lle pechen escolas, non se resigna a que lles extingan dereitos, non se resignan a que os boten do rural. E nós todas defendemos con esa xente o dereito a unha nova lega de educación dialogada, o dereito a que se pechen as fendas entre o rural e a cidade a nivel de ensino. Queremos que todo o mundo teña acceso a todos os principios básicos de educación, algo que vostedes lles negan. Hai unha activa marea por unha sanidade pública que queren que non fagan deso un negocio, que non queren que pechen as camas, que queren que lle presten atención á atención primaria, que reduzcan as listas de agarda. Iso que queren, iso que esperan de vostede. Hai un sector de transporte que espera que levante a inmovilización e o inmobilismo que vostedes ten sometido o país. Faga acaso algo máis que non señan aqueles Vega Sicilia que ainda lle veñen o padal, home. Non ceda ás chantaxes dos monopolios. As sentencias, claro que cumplen as sentencias porque non lles queda máis remedio, pero esa sentencia se chega tras a súa vontade rebelde de non cumplilas pola chantaxe precisamente de algúns empresarios que actuaban en réximen de monopolio e vivindo moi ben gracias a vostedes. Pero non só isto, a conflictividade social, esa que vostede non escoita porque lle parece que non existe, tamén levou os traballadores de PSA a facer unha folga, leva os traballadores do metal a facer unha folga porque queren mellorar as súas condicións de traballo, levaron os do 112 de emerxencias tamén a facer folga porque queren condicións laborais dignas. Do lado de quen está? De quen quere condicións laborais dignas ou quen abusa dos traballadores? Parece que ten moi claro. En Marea presentou ainda onte aquí unha batería de iniciativas de emprego. Copien algunha, non nos parece mal. Iban 40, escollen as que queiran, pero promocionen o emprego neste país para que a xente non teña que emigrar e teña dereitos e teña calidade de vida sen ter que andar esmolando, sen ter que andar buscando pan noutras partes. E, sobre todo, con relación á Costa da Morte e con relación á Freatlántica, non ceda as chantaxes de Villarmir. Estea do lado da xente, estea do lado do pobo, non se mola apoiar se está dese lado, estea do lado da legalidade, xa que fala de legalidade, impida a segregación, e vou rematando, póñese do lado do 99% da Costa da Morte e non do 1% dos intereses de Villarmir, póñese do lado da xente. E con relación, e remato xa, con relación á AP9, tamén por o tema final, desde logo, sí, claro. Claro, de que lle serviu a Galicia ter unha maioría absoluta do Partido Popular se ni siquiera é capaz vostede de facer valer a oposición unánime desta Cámara que expresa a posición unánime de todo o país con relación á infraestructura que é esencial? Bochorno produce a ciudadanía de Galicia esta situación de indefensión na que vostede nos deixa. Moitas gracias. Turno de